Membros do Grupo Popular da Comisión de Pesca do Senado recalan estes días en Ribeira para coñecer as necesidades do sector no principal porto de baixura da comunidade. Gracias tamén á presidenta da Comisión, Carmen Belén, por unir a todos os compañeiros en esta visita a un porto que é referencia non só polo volumen de descarga, sino por ser un porto que se dedica a tantas e tantas artes, o cual nun mundo tan individualizado como é a pesca, pois o feito de conocer todas as artes que aquí se practican dá unha idea moito máis de conxunto. A presidenta da Comisión decidiu iniciar na localidade a súa rolda de visitas polas áreas de pesca máis importantes de toda a costa española, dada a relevancia da flota pesqueira do Barbanza. Para nosotros, desde luego, era muy importante el poder trasladarnos y el conocer de manos del sector todas aquellas inquietudes e intereses que puedan tener. Para eso nadie mejor que el presidente de las cofradías, que también nos acompaña esta tarde, y lo que queremos no es otra cosa que llevarnos todo ello y poder transformarlo en el seno de la Comisión en aquellas iniciativas que redunden pues en beneficio, ¿no?, de las miles y miles de familias que se dedican a la mar, no solamente en Ribeira o en la Comunidad de Galicia, sino en todo el litoral de España. Na man do voceiro da Comisión, o ribeirense Manuel Ruiz e representantes do sector tiveron ocasión de coñecer as instalacións da conserveira Lou Alma Galega e asistir á subasta na lonxa de Ribeira. Que non hai mellor xeito pois que vir a esta lonxa, que é un dos nosos polígonos industriais, e coñecer pois de primeira man toda a problemática e todas as inquedanzas que ten o sector para poder leválas pois ao Senado. Dende a súa constitución, a Comisión leva tramitadas 5 comparecencias e 29 mocións, 18 delas promovidas polo Grupo Popular. Quedan pendentes outra trintena de iniciativas referidas a temas clave para o sector, como a necesidade de excluir a conserva no Acordo de Libre Comercio con Tailandia, o recoñecemento dun segundo rexistro para a flota de altura ou o fomento do consumo de peixe co incremento da súa presenza nos menús escolares.